Bueno, Xulia Alonso, hai uns días, vendo a edición de Vigo de La Voz de Galicia, vou topar unha fotografía que era que me confirmaba que ti efectivamente empezabas ese tratamento. Imos ver enseguida esa imaxe de Xulia posando para o fotógrafo do xornal con eses medicamentos que tanto estabas agardando. Como foi a comunicación, Xulia, de que ti empezabas a recibir ese tratamento que está, polo que tanta xente está esperando? Bueno, todo o que pasa en relación ca hepatite C é realmente espantoso, tendo en conta cal é o procedimento que é moi lento e é moi enrevesado. Normalmente cando tes unha enfermidade, polo menos a experiencia que eu teño, cando tes unha enfermidade grave, o teu médico te revisa, te pauta unha terapia, a que sexa hospitalaria ou ambulatoria, e se precisas unha medicación, ou vas ao hospital de día ou vas á farmacia do hospital e te vas para a túa casa ca medicación. Neste caso, o médico decide que necesitas un tratamento determinado que está dentro da seguridade social do sistema sanitario deste país, ten que facer unha solicitude á xerencia do hospital, a xerencia do hospital tramita esa solicitude á subcomisión de valoración da hepatite C de Santiago, a comisión de valoración se reúne e decide todas as solicitudes que hai en todos os hospitais de Galicia, cada solicitude volve á xerencia do hospital, a xerencia do hospital ya manda a cada especialista e o especialista, unha vez que a ten, te chama a ti. Dese xeito, a miña solicitude foi tramitada a mediados de novembro, foi respondida o 5 de decembro, foi bastante rápida, con todo. Denegada, a reclamación do meu médico foi tramitada o día seguinte, se asinou a concesión o 26 de decembro, eu o souben por vía telefónica o 31 de decembro, que foi unha boa forma de rematar o ano, e a medicación chegou ás miñas mans o 16 de xaneiro. Esa chamada, que dices ademais tan simbólica, un 31 de decembro, que te chama e dice vas a empezar a recibir o tratamento. Como se procesa, Xulia? Pois realmente... Por que a diferencia entre morrer e vivir? Bueno, é unha situación un pouco... Todo o que ten que ver cas emocións se procesa lentamente, non? Ti recibes unha información que ten que ver con as palabras que teñen un significado que ti entendes perfectamente, pero hai un momento, o impacto emocional non é inmediato, e de feito eu estaba perfectamente preparada precisamente para a situación contraria, para ter que combater contra a denegación. Entón, cando o médico me chamou e me dixo que finalmente, bueno, pois chegara a aprobación, a verdade é que de entrada non o creín, creo que foi a miña filla que eu estaba con ela en Barcelona a que emocionalmente inmediatamente reaccionou. Eu tardei un pouquiño máis, pero sí é certo que sí que sentí unha mezcla entre alivio e rabia. Rabia moita rabia, sí. Por isto de ser elexida, que decíamos antes. Moita rabia por toda a situación que estamos vivindo. De que estemos falando desto, que isto sexa unha excepción que non teria que producirse nunca. Decía que, claro, esa chamada establecía a diferencia entre vivir e morrer, non, Xulia? Sí, bueno, marca unha diferencia entre ter unha posibilidade, entre a esperanza e a ausencia de esperanza. O tratamento permite que eu teña unha posibilidade de sobrevivir, pero non me asegura a supervivencia. Quero dicir que aquí parece que estamos falando de cousas que son ou sí ou non, ou branco ou negro, non é así. Quero dicir, a xente que está a hepatite C, os afectados de hepatite C, somos enfermos de longa trayectoria, somos xente que temos unha experiencia manexando a dor tratamentos durísimos. Tratamentos durísimos, quero dicir, entón, os que estamos máis afectados, que somos precisamente cos que se está xogando ahora mesmo nos medios de comunicación, como se non fóramos persoas, como se fóramos participantes nun reality show, non? Somos unha especie de lotería, non? Unha especie de concurso macabro. Somos xente que sabemos que precisamente polo avanzado da nosa enfermidade o tratamento pode ter resultado matando o virus, pero iso non quere decir que nos asegure a supervivencia. Ti comentábamolo na anterior entrevista, tiveches outros tratamentos moi duros, en concreto falábamos dese interferón tan terrible que provoca efectos secundarios tan terroríficos. Como estás agora? O sea, como está procesando o teu corpo estes novos medicamentos? Ben, quero dicir, estes novos tratamentos se toleran moi ben. É certo que o tratamento non é inocuo, ningún tratamento é inocuo, os antibióticos non son inocuos, quer dicir que ningún tratamento é inocuo. Pero claro, quer dicir, non hai color, quer dicir que a sensación... Na miña terapia hai unha triterapia, non é o tratamento este famoso de sofosbuvir, masimepredil, eu teño un medicamento a maiores, que é un medicamento que produce anemia e unha serie de complicacións a nivel sanguíneo,
E entón, bueno, pois, digamos que estou máis blanda. Estás máis baixa. Estou máis blanda, non máis baixa, máis blanda. Pero bueno, eso é unha cousa moi comparado co que e pasaches, ademais que é perfectamente asumible pola túa contorna afectiva e incluso públicamente non hai problema. Bueno, estamos celebrando con Xulia de algún xeito esta boa nova, pero hoxe mesmo sabíamos dunha mala nova, a outra cara da moeda, porque hai unha persoa para a que non chegou a tempo ese tratamento. É un compañeiro de Cangas, 53 anos, Pedro Morales, falecía o pasado domingo sin que chegara a tempo ese tratamento, e hai xa unha disposición por parte da asociación da que ti formas parte tamén de iniciar un proceso penal para tratar de exixir responsabilidades. Escoitábamos esta tarde, falábamos con Quique Costa para que nos explicara un pouco que pasou con Pedro Morales, como decía, que falecía este pasado domingo de hepatite C como consecuencia de non ter recibido ese tratamento. A hepatite C está cobrándose vidas cada día, mentres o goberno sigue manténdose nas súas 13 de dificultar absolutamente o acceso á medicación. Neste caso cobrouse a vida de Pedro Morales Vieites, un home de 53 anos, despois dun proceso largo, dun proceso que podía probablemente ter sido evitado, ou non, pero en calquera caso se podía ter intentado evitalo. Estivo a tratamento co sistema tradicional de tratamento de hepatite C, con un sistema que é moi eficaz, moi doloroso, tremendamente tóxico, con tremendos efectos secundarios. O seu estado se agravou despois de recibir o tratamento. A partir de aí, o seu deterioro foi continuo. En ningún momento se lle deu acceso a posibilidade de tratarse cos novos fármacos que agora están disponibles e, como consecuencia disto, lamentablemente, na madrugada do domingo, faleceu. Esta, nos decimos que é unha morte non só evitable, nos decimos que é unha morte culposa, é unha morte na que hai culpables. E anunciamos públicamente que esas culpabilidades se van sustanciar e van ser depuradas. Xa é hora de que estas mortes tamén se sustancien judicialmente. Bueno, un anuncio que se facía esta mesma tarde, porque como recibide, Xulia, cada baixa que se produce nesta especie, decíamos antes, de lotería macabra, que desde fora parece que é isto da hepatite C? Bueno, primeiro, explicar que a plataforma se formou o día 19 de decembro, somos xente que non nos coñecemos ningún, que decir, o único que temos en común é que temos en común un virus que portamos todos, pero sí é certo que ese nexo de unión, que é un nexo que emocionalmente é moi potente, pois nos fai, do mesmo xeito que nos fixo sentir moi fortes cando nos empezamos a xuntar, pois a chegada deste tipo de noticias de baixas que se poderían ter evitado, pois nos afecta a todos tremendamente, entre outras cousas, porque digamos que estamos todos como unha especie de fila, non? De fila sinistra, totalmente, non? Entón, o que nos decimos é que, efectivamente, o problema que temos ahora mesmo co discurso que chega desde as autoridades sanitarias é que parece que para uns é demasiado tardes e para outros é demasiado cedo. Entón, o que non se sabe é para quen está o tratamento. Claro, porque coñecedes os criterios en función dos cais decide quen... Os criterios están claros, porque os criterios están por escrito, e están na página web do Ministerio de Sanidade, son do mes de novembro do ano pasado. Sí, efectivamente. Ainda non se revisaron desde o mes de novembro. A pesar de que o doctor Rodés, creo que se chama Rodés, o que vai dirixir o plan estratégico, xa dixo o día seguinte de ser nomeado nunha entrevista que fixo o ABC que eses criterios de valoración tiñan que ser revisados. Pero, mentras tanto, nos esperamos, porque como tempo... O tempo, bueno, pois é unha cousa que non pasa nada, pasa, como di o ministro de Sanidade, a mí me lembra moitísimo o gato de Shrek, non? Porque cando dixo que o plan estratégico estaría preparado en 3 meses, mirando a cámara, mirando os periodistas, puxo cara do gato de Shrek e dixo 3 meses non é tanto tempo. Entón ti dis, bueno, sinceramente, para ser ministro de Sanidade, se un ministro de Sanidade fala do tempo con esa banalidade, é porque non ten nin puñetera idea do que quere dicir a sanidade. A xente referiéndose a xente que non ten tempo. Eso xa de entrada, quero dicir, todos sabemos que en sanidade os segundos contan. E estamos fartos de escoitar campañas na televisión sobre os infartos, sobre tal, sobre cual, dicindo que os minutos contan, que o diagnóstico precoce e tal, pero, sin embargo, que a hepatite C, isto parece ser que non é así. A persoa que faleceu en Cangas pode que non tuvera solución, pero se o tratamento se tuvera dado cando os tratamentos chegaron á Unión Europea,
el tería unha oportunidade de sobrevivir como a que teño eu hoxe. É posible que dentro de 6 meses eu sexa un caso como del, pero polo menos eu teño a opción ahora mesmo de ter esa esperanza da que falabas. O ministro de Sanidade tamén falou de criterios médicos. Dixo que isto non se resolvía con manifestacións, sino que eran os médicos os que teñan que recomendar que este paciente recibiera ese tratamento. Xa supoño que foi o teu médico que recomendou... É que nos a eso, cando estivemos no Parlamento, o dixemos clarísimamente. Quero dicir, nos o que queremos precisamente que sexan os médicos os que teñan a voz, os que leven a voz cantante. Quero dicir, ahora o problema que temos é que moitos dos nosos médicos non nos poden prescribir o fármaco porque moitos de nós non entramos dentro das IPTs. Ese é o problema. Quero dicir, os médicos poden pedilo, bueno, teñen aí certo risco pedindo fora da IPT, pero se piden fora da IPT non cho van conceder, o cual tampouco está mal, porque nos poderemos ir aos tribunais despois, non? Pero, bueno, falando de saúde, isto é un procedimento... Nós o que queremos é que sexan os especialistas que levan tratando con nós e que levan manexando a información sobre a hepatite C anos, décadas, pois desde que se coñece, levan indo a congresos, levan tratándonos e investigando e estudiando, porque parece ser que os médicos son xente incompetente, os médicos da sanidade pública, non? Sexan eles os que decidan que paciente ten presa, que paciente ten prioridade, eles saben perfectamente. A nosa co tratamento convencional moitas veces nos dixeron, espera, ou nos dixeron, non, hai que poñelo agora porque non hai tempo. Bueno, esta loita de Xulia, de moitos outros compañeiros, chega agora, ten algo que ver cun libro maravilloso que eu de verdade que recomendo vivamente por moitos motivos. Ten moitas cousas que ver cunha xeración, calquer persoa, mesmo da miña idade, que saiba un pouco de que se está falando neste libro, vais a emocionar fixo con esta historia, pero falábamos antes de que tamén a xente nova ten moitas cousas que aprender neste libro. Futuro Imperfecto se chama, é un traballo que non é deste inmediato, é do 2010, creo que se publicou por Galaxia, acaba de sair a edición en castelán, e hai cousas moi chamativas que teñen que ver ca loita, digamos, que estás levando a cabo nestes momentos, porque é unha biografía da túa vida, das cousas que che pasaron, duras, unha vida, bueno, pues cargada de loitas. Que ten que ver a loita que estás mantendo agora, Xulia, con esta loita que mantiveches con Nico, ca túa parella, co teu amor, porque este libro é unha historia de amor? É unha historia de amor, sí. Que ten que ver? Que teñen que ver esas dúas loitas? Que frustracións pode ter esta loita que non tiña aquela? Sí, bueno, é moi paradóxico todo, non? E realmente, no meu caso persoal, é moi sorprendente estar eu agora na situación na que me encontro. O libro é unha historia de amor, efectivamente, é un libro que eu escribín para a miña filla, é un libro, por eso ten o contido que ten, e é un libro tan persoal, tan íntimo e tan directo, non? Porque eu non o escribín para publicalo. Se pensaran publicalo, primeiro non o tería escrito, despois, se o escribira, non tería ese contido. Sería moito máis correcto, digámoslo así, non? É unha historia de amor na que eu, fundamentalmente, intento transmitir a nosa filla que ela é o froito dunha historia de amor real, que é verdadeira, e a historia central son os 2 anos da vida de Nicolás, non? Do meu marido, do meu compañeiro e o pai da miña filla. Claro, Nicolás morreu de sida, morreu no ano 92, víctima dunha toxoplasmose cerebral, e é curioso porque, claro, nós pertencemos a esa xeración que foi, digamos, avanzadilla que tuvo que enfrontarse a unha infección como a do VIH, que foi unha infección tremenda, que apareceu de golpe. Sí, que apareceu de golpe a nivel global, a nivel planetario, non? E que apareceu con unha virulencia tremenda en a que nos pasaba o contrario que agora, que decir, non había ningún tipo de estrategia terapéutica para combatela, non? Curiosamente, e isto é curioso, nese sentido sí que está ben facer o paralelismo entre a realidade que está contada no libro e a que se está vivindo ahora mesmo. A evolución da enfermidade de Nico foi paralela á construción do sistema sanitario. E se ben esa construción, no seu caso, non permitiu a súa supervivencia porque os fármacos non chegaron a tempo. No seu caso, en moitos casos desa xeración. É certo que o sistema sanitario que en aquel momento se estaba montando sí que nos acolleu, sí que nos protexeu. Quer dicir, se fora do hospital nos
éramos enfermos que tiñamos que ser invisibles, porque había un rexeitamento feroz Sí, que non nos lembramos daquela época. fronte aos afectados de VIH e os enfermos de SIDA, feroz, e tiñas que estar pois vestido de mortadelo, o sea, que ninguén notara que ti eras un afectado. Dentro do sistema sanitario, digamos que a consigna que había era de tratarnos con absoluto respeto e absoluto mimo, cuidado. E dentro das consultas de VIH, e é certo, e isto teño que decirlo, porque de verdad creo que merece isto, que hai que decirlo, non? Creo que os médicos e os profesores só reciben queixas, non? Polo seu traballo, non? E creo que é hora de ir dicindo a realidade, non? O perfil dos médicos que entraron nas consultas de VIH naqueles anos foron perfil de xente nova, pero cunha conciencia e unha implicación con ese tipo de pedagogía moi forte, non? Porque, de feito, non era unha consulta atractiva, que decir, non podían curar. O único que podían facer era acompañar os pacientes hacia a morte, non? Agora estou nunha situación inversa, que decir, estou vendo diante dos meus propios ollos, eu, que estou viva gracias ao soporte que me ofreceu un sistema sanitario sólido, potente, con todos os seus defectos. Eu podía non ter esta idea, ningún, moitísimos, non? Pero se eu estou viva, teño claro que pola parte da miña xenética e non sei que máis, é porque houve un sistema sanitario aí que me facilitou todas as medicacións que foron chegando, aínda que non tiveran chegado a España, por vía de medicación estranxeira e facendo 50.000 papéis. Agora que hai un medicamento que pode curar unha enfermidade, resulta que o sistema sanitario di que non é capaz de facer fronte a ese problema. Cando, ademais, o plan estratégico non ten nada que ver con afrontar a enfermidade. O plan estratégico contra a SIDA se fixo moito despois de enfrentar a enfermidade. Eles saben perfectamente cantos somos os que estamos, eles teñen identificados cantos somos os que estamos ahora dentro do sistema sanitario de saúde enfermos, non? E saben que medicamentos están dentro do sistema sanitario español que nos poden curar, porque os nosos médicos o saben. Que den a medicación que teñen agora disponible os que necesitamos agora, e logo despois que discutan, que fagan un plan estratégico e que cando veñan as novas medicacións as incorporen e fagan a ola e o que lles dé a gana. Pero que non nos fagan perder tempo, porque nese tempo a nós se nos va a vida. Bueno, pois a explicación creo que está clarísima, insisto, moi recomendable, Futuro Imperfecto. Por que escribes Futuro Imperfecto, Xulia? Eu escribo Futuro Imperfecto por necesidade, que porque o que fago eu as cousas normalmente. Para sacar fantasmas e... Eu, durante moitos anos, me obligo a non olvidar, porque cando todas estas cousas pasan, a sensación que eu teño de impotencia máis forte é pensar que a miña filla vai quedar orfa necesariamente, porque os meus marcadores analíticos naquela data eran espantosos, quero dicir que a medicina non é unha ciencia exacta, por sorte. E entón, o que estaba claro e o que era previsible é que despois de enfermar Nico, eu enfermara rapidamente, non? A posibilidade de deixar orfa a nosa filla, sobre todo orfa de información, quero dicir, Henning Mankell, que é un escritor sueco que escribiu un libro moi bonito sobre a memoria que se titula sobre a SIDA, que se titula Moriré, pero mi memoria sobrevivirá, di que ningún neno debería que debería crecer sin saber nada dos seus pais. Sin saber nada dos seus pais. E neste caso, ademais, era un problema porque a medida que ela crecera, o feito de que nós morréramos de SIDA, a nosa infección por VIH fora por consumo de drogas, non é precisamente unha herencia fácil de digerir para un fillo. E ti necesitabas que ela coñecera exactamente o que acontecera. E eu quería sencillamente explicarlle o que pasara. Entón, eu obligueime a lembrar, e houve un momento en que o meu cerebro dixo, bueno, hasta aquí chegamos, xa vai sendo hora de que te liberes desto, e o transmitas a un material máis estable que a memoria, porque a memoria moi estable non é. Falábamos antes desa chamada que recibiches o 31 de decembro con esa boa nova. Anos atrás, no mes de xaneiro de 1990, recibichedes unha noticia completamente distinta, que foi cando recibichedes o diagnóstico de que Nicolás tiña un problema. Como foi a recepción daquela nova, Xulia? Pois foi brutal, foi brutal. O momento máis traumático da miña vida, o momento máis brutal da miña vida, teño pasado uns cuantos, pero o máis brutal foi o noso diagnóstico, que foi o primeiro, non? Cando me dixeron que era o VIH, que foi un momento que tardei 20 ou 25 anos en revivir, porque foi realmente traumático. Logo, a vida continuou, porque realmente a SIDA tardou en evidenciarse, en mortes, en imaxes, e nós
nos montamos o soño de que De que aquilo non pasara, o mellor claro. nós pois non éramos dos que desenvolvían a enfermidade, por que non, non? Entón, bueno, cando Nico empezou a ter os primeiros síntomas, bueno, realmente os dous sabíamos máis ou menos de Sí, que pero iba- que el como de que iba a parecía que non historia. quería decatarse. Non, el nunca... Un el herpes de zóster entrada- que bueno, pero dixo que eso- non pasaba nada, claro, unha serie sí. de síntomas que el... A enfermidade é unha cousa moi difícil de aceptar, porque, entre outras cousas, pues, te pon ante unha realidade da que todos fuximos permanentemente. Claro. E nós estábamos construindo un futuro. Entón, aceptar que aquelo Estaba pasando. estaba chegando ao seu final, pois foi unha cousa que el levou mal, pero que despois fixo con... Falamos dese Fixo moi momento, ben. pero antes pasaron moitas cousas, e tamén moi Sí. interesante, bueno, esa parte na que ti narras como chegas a Compostela, unha rapaza de 18 anos, ano 74, España, Galiza está vivindo un momento estupendo, o dictador morrera 4 anos antes, había unha sensación de que se podían facer moitas cousas increíble. Bueno, como te sentías ti? Como era a Xulia Alonso de 18 anos? E me interesa, bueno, aparte de que me interesa a túa historia, me interesa tamén porque teño a sensación de que vencella moita xente que estaba nun momento parecido ao teu. Bueno, Como chegou Xulia Alonso a Compostela no ano 74? Bueno, pues ir a Santiago a estudiar para todos nós era unha especie de porta aberta á liberdade, quero dicir, todos queríamos marchar a Santiago era, pois, entre outras cousas, escapar. Ese era escapar de hogares, de familias que en certa forma, como se di, reflexaban un pouco o que era a situación do país inteiro, que, se o país era unha dictadura, a réplica a gran escala se reproducía, non en todos, supoño, pero sí en moitos dos fogares do país. Bueno, no meu caso, dende logo, era así. Entón, para min, irme a Santiago era, pois non sei, ir a Santiago era como ir ao paraíso, non? E, de feito, na práctica resultou así, porque Santiago é certo que é unha cidade que ten, por como é, por a súa beleza, polo cascobello, é unha cidade asombrosa. Eu, aínda hoxe, cada vez que vou, alucino, quer dizer, e é moi fácil, nese escenario tan fermoso, tan cargado de historia, onde te podes trasladar no tempo onde a túa imaginación quera levarte, non? Pois foi moi fácil que cada un de nós creera que chegara, efectivamente, o escenario da liberdade, non? E, por outro lado, foi un momento que eu creo que foi un privilexio vivir, eu me considero absolutamente privilexada por telo vivido, a pesar da factura carísima e altísima que pasou logo a moitos, porque era un momento histórico maravilloso, non? Quer dicir, ao fin da dictadura e a chegada da liberdade xunto coa literatura, co cine, ca música, co teatro, ca cultura, non? Pois foi fantástico. Polo medio, meteuse o negocio das drogas e aí todo se acabou. E en concreto a heroína da que falas, de verdad que é un relato descarnado que sorprende cando estás lendo porque desnudaste absolutamente. Contas exactamente as cousas que sucederon, momentos concretos de como era a túa relación con esa droga, incluso o momento no que finalmente decidichedes que xa bastaba, que non era o camiño axeitado. E falabas desa factura e eu non sei se tes a sensación de que hai unha xeración que pagou unha factura por algo que non sabía que estaba comprando. Sí, en todo caso, creo que eso pasa ao largo da historia, sempre pasa, quero dicir, hai momentos históricos nos que hai un colectivo de xente ou unha parte dunha xeración, bueno, que polo seu posicionamento persoal ou polo contexto que lle toca vivir, pois paga unha factura. Quero dicir, eso forma parte da vida, quero dicir nese sentido, a mí non me gusta lanzar unha mensaxe así lastimera ou... Non é o libro en absoluto. Non é. Quero dicir que eu, por exemplo, sempre digo que non renego de nada do que vivín. Quero dicir, non podería renegar de nada, entre outras cosas, porque o que son agora é o resultado de todo iso que vivín. O realmente dramático de toda esa historia, polo que hai dúas razóns polas que me pareceu fundamental, me pareceu importante, non fundamental, me pareceu importante deixar a constancia da miña experiencia, que é a miña nada máis, non? Por un lado, porque hai unha parte da memoria desa xeración que quedou soterrada no olvido, porque entre outras cousas quedou estigmatizada por unha especie de pecado que os culpabiliza e que os fai responsables da súa morte precoz, non? O cual, primeiro, é injusto e despois non é real. Non é real, sería moi longo de explicar por que non é real, pero en todo caso é injusto, non? E eu, en certa maneira, representado un Nico,
quero dicir, cando no libro está escrito, non? Eu escribo o libro dende a miña experiencia persoal, pero digo que só podo falar por min, pero os meus compañeros de xeración inevitablemente están comigo, porque siguen estando comigo hoxe. Claro. Siguen estando comigo hoxe, non? Entón, en certa maneira, reivindicar a memoria desa xente, dese colectivo, para min é importante porque formaba parte dese colectivo. Si sobrevivín, digo eu que será para algo, porque, bueno, pois para ver a televisión, dende logo non. Unha mensaxe parecida que están dicindo nestas horas os supervivintes do campo de Auschwitz. Si sobrevivimos foi para contar o que sucedeu. Efectivamente. Por outro lado, despois a vida é un risco permanente. E iso, en certa forma, é o que lle digo aos rapaces cando vou aos institutos, non? O sea, non se pode vivir permanentemente co medo de equivocarte, de que pode pasar, non? Porque na vida te equivocas permanentemente, ou máis ou menos, pero é certo que cada un, se é capaz de ter, de manexar a súa vontade de decidir, ti a vida podes ir reconducindo. A non ser que chegue un tratamento que te pode curar e non che ven. Entón, aí xa non depende de ti. Falas de que vas aos institutos, como encaixan os rapaces novos a mensaxe que hai detrás da túa historia? Si, bueno, eso o máis gratificante de todo o que veu da man de Futuro Imperfecto, que todo o que chegou da man de Futuro Imperfecto foi excepcional, non? Ir aos institutos para min é emocionantísimo, porque, claro, son rapaces que teñen 16 ou 17 anos, eu son unha señora. Quer dizer, cóstame moito traballo decir isto, pero xa teño que reconecelo, non? Eu son unha señora, quer dizer... Sin embargo, eles, cando leen o libro, creo que perciben que o que está escrito no libro é certo. E o marxe de que eu sea unha señora, como os señores que estuveron en Auschwitz, ahora son uns venerables anciáns, non? Sabes que o que contan é real, non? Entón, primeiro, lles sorprende moito todo o que lles conto porque non o saben. Non teñen nin idea de... A historia da SIDA é moi recente, pero, bueno, como estamos continuamente construindo presente e futuro, o que queda atrás, pois non se repasa. Desaparece. E despois teñen moito interese, temos unhos debates e me fan unhas preguntas interesantísimas, porque eles realmente queren saber. Teñen moito interese en saber. Alguna pregunta en concreto que lembres que che impactara pola sabiduría que podía agochar? Bueno, pois, por exemplo, moitas veces me preguntan como é posible que eu entrara dentro do mundo da adicción sen darme conta, non? Como é ese proceso? Aparte de que está explicado no libro, eles me preguntan se hai algunha forma de darse conta a tempo, sabes? De cando hai que parar. É unha forma de decir, bueno, se xogo un pouco, hai posibilidade de que eu me dea conta antes de... Me fan moitas preguntas moi atinadas, ás veces moi persoais, pero, bueno, non hai ningún problema. O encontro cos rapaces e cas rapazas, sen dúbida alguma, para min é incluso terapéutico. Pídoche, xa para rematar esta conversa, unha reflexión sobre as drogas. Despois desa relación intensa que ti mantiveches con elas, como as ves hoxe? Mira, as drogas, vamos a ver, tamén o falo no libro, quer dicir, falar de drogas en sustancias positivas, negativas, boas, malas, dañinas ou beneficiosas... Legales e ilegais, porque este sería outro debate tamén. Bueno, esa é da historia, tamén. É entrar nun discurso que está un pouco agastado e que, ademais, non acaba de chegar. O que realmente eu pretendo transmitir no libro, porque tamén explico cal é o poder de seducción que tuvo a heroína conmigo, sobre mí, non? Porque está aí, que a xente non se engancha porque sexa imbécil, non? Hai aí un proceso de seducción porque hai armas para seducir. O que hai detrás das drogas é un negocio sucio, é un negocio vil, é un negocio asqueroso, é un negocio no que, ao final, os que consumimos drogas, os que consumes drogas, os que consumirán drogas, son... víctimas, algún xeito, non? Son como xoguetes, e, ao final, ti estragas a túa vida para que se enriquezan 4 os que a túa vida non lles importa nada. E a vida é oportunidade, e só temos unha. Entón, é importante, en ese sentido, estar alerta e, en todo caso, saber que unha vez, si patinas en un momento determinado tomas unha decisión ou tomas un camiño que te das conta de que non é axeitado, saber que tes a capacidade de frear e dar marcha atrás, aínda que haxa situacións que non sexan reversibles. A túa filla entendeu as cousas como ti pretendías que as entendera? Sí, bueno, a miña filla convive con esta historia desde que naceu, pero a mensaxe que ti pretendías transmitir chegou axeitadamente, non? Esa é unha das preguntas que me fan os rapaces sempre, non? Pero, claro, Lucía non descubriu esta historia cando leu o libro, non?
Esta forma parte da súa historia. Forma parte dela. Entón... Bueno, de verdade, non insisto máis, pero sería un pecado, para os que crean nos pecados, que non se lera este libro, porque hai moitas cousas que aprender, está estupendamente escrito, ademais é un auténtico placer ler Futuro Imperfecto. Imos facer unha cousa, imos seguir falando de sanidade, pero necesito facer unha pausa. Despois desta conversa con Xulia, facemos unha última pausa dentro do programa e enseguida conectamos con Uxía para falar de sanidade, porque hoxe a conselleira compareceu para falar do lío das urxencias, pero tamén da hepatite C. Volvemos enseguida.